Un, dous, tres. E a número 4. Irving Penn es uno de los fotógrafos más reconocidos de la historia de la fotografía. Dicía Irving Penn: "Sempre me sentín abraiado pola cámara, admíroa polo instrumento que é, en parte Stradivarius, en parte bisturí." A cámara como Stradivarius pola arte. El foi dos primeiros en traballar a fotografía como arte, mesmo facendo publicidade de barras de labios. E a cámara como bisturí porque alcanzaba a entrar na esencia mesma dos retratados. Nicole Kidman sendo Nicole Kidman dentro dun Chanel. Alfred Hitchcock na súa inquietante rotundidade. E se Truman Capote era un escritor atormentado, Irving Penn disparaba así. Una vez que entramos en la sala, tenemos una esquina, que es la esquina que Irving utilizó muchas veces para sus retratos. Era unha especie de trampa para que os retratados puideran ser unicamente eles mesmos. Joe Louis, o boxeador, na esquina. Salvador Dalí. Me gustaría destacar el telón que tengo justo detrás. Es el telón con el que siempre viajaba Irving Penn para sus retratos. Fondo neutro para que só destacara a figura retratada. E tanto destacou que algunha vez o propio Irving Penn caeu no seu engado. Captando esta foto, xurdiulle o amor. Él le surgió con esa foto que tenemos ahí, sí. Se quedó impactado, creo que era porque era la única que no miraba tanto a cámara y que se hacía un poco más la indiferente. Lisa Fonssagrives fue su mujer y ella era su musa, le ayudaba en muchas sesiones y le ayudaba mucho a ver cómo se comportaba el cuerpo humano. Ella también había sido bailarina y sabía muy bien cómo posar, qué posturas poner, cómo hablar con la cámara, y eso para Irving también era muy importante. Arredor de 70 anos durou a carreira de Penn. Es el fotógrafo que más ha trabajado para la revista Vogue y está claro que la moda no sería lo mismo si ni la moda ni Vogue serían lo mismo sin el trabajo de Irving Penn. Un Balenciaga coma unha rosa saltando da cámara ás páxinas de Vogue e a moitísimos ollos. Y por supuesto tenemos una sala dedicada a flores, que él también le gustaba un montón retratar esas flores una vez que empezaban a marchitarse. Interesáballe a idea do efémero. Sen ser amigo do tabaco, botou un tempo recollendo cabichas pra captar a súa certa beleza. Pensaba na alma do fumador, que marchaba un pouco con cada cigarro. Nos anos 50, estando Penn fotografando alta costura en París, decidiu comezar outra serie, Pequenos Oficios. Traballadores cas súas ferramentas, que comparten aquí paredes con Audrey Hepburn. Ou con Picasso, que só lle concedeu 10 minutos ao fotógrafo. É o que deron en chamar o infatigábel espírito igualitario de Irving Penn. Outra das historias da arte que agora podemos ler neste silo convertido en librería. Outro espazo da Fundación Marta Ortega Pérez que cae con elegancia. Como a Marlene Dietrich. Anos despois deste retrato, diría ela nunha película: "Nunca me desmaio porque non estou segura de caer con elegancia." Irving Penn é unha garantía.